Chegamos á proba definitiva do programa na que podemos levar o bote. Pode este home, pode Pablo aí de Vila García, marcharse daqui con moitos cartiños. E se vos tamén queredes vivir a emoción de participar no Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos aí pola vosa mensaxe e agardamos tamén que o noso amigo Pablo poida levar o xo bote. Un bote que está en 29.500 euros. Case nada, Pablo. Moitos cartiños que hai en xogo que poden facer realidade aí boa parte deses proxectos que ti tiñas. Xa sabes que para iso terás que acertar o máximo número de preguntas posibles, un total de 5. Vai ser as que llevou plantexar e por cada acerto recibirá 100 euros. Se clava o pleno, levará eses 29.500 euros. E hoxe as categorías son estas 5. Xogaremos con nomes, cidades, cantantes, fútbol e xeografía. Como sabes, un minuto por diante e 29.500 euros que poden ser teus. Preparado, meu? Vamos aló. Veña, moita sorte, Pablo. Graciñas. E tempo. Nomes que non me teñen os dous satélites naturais de Marte. Paso. Cidades. En que cidade galega se atopa o Parque de Belvís? O Parque de Belvís en Santiago. É correcto. Cantantes. Que cantante de Arzúa presentaba Tardes con Ana na TVG? Pastora Soler. Non é correcto. Fútbol. De que club de fútbol foi presidente o músico Elton John? O Elton John, vamos dicir que foi músico do Tottenham. Paramos o tempo. Foi músico do Tottenham. Liámonos. Sí. Presidente, querías decir. Sí, presidente. Bueno, pues imos a ver se Elton John, aparte de músico, tamén presidiu aí o Tottenham. Vai nos quedar, nesa segunda volta, voltar a nomes. Como sabes, aí buscamos eses dous satélites naturais que ten Marte. Buscamos eses dous nomes. E en cantantes, que cantante de Arzúa presentaba na galega Tardes con Ana? Os que peinan algunha cana que outra xa sei que o saben, sei que o berraron. Pero a ver se a Pablo tamén lle acorda o nome desta persoa. Veremos agora o que hai por diante na categoría de xeografía. 33 segundos por diante. Continuamos, Pablo? Pois veña, concentración. E tempo. Non é correcto. Xeografía. En que país está a cidade de Osaka? Osaka en Xapón. É correcto. Nomes que non me teñen os dos satélites naturais de Marte? Europa e Asia. Non é correcto. Cantantes. Que cantante de Arzúa presentaba Tardes con Ana na TVG? Lito da Panorama. Paramos o tempo. Saúdos a Lito da Panorama. Boa tensión neste minuto final. 13 segundos que lle restan. E xa deches no cravo en dúas. En cidades e xeografía. Quédanos voltar agora a fútbol. Vai pensando un club de fútbol que puido estar presidido polo músico Elton John. Logo voltaremos a nome cos satélites de Marte. E en cantantes, podo dicir que é cantante esta cantante, que é de Arzúa e que presentaba Tardes con Ana. Vale. Tardes con Ana. Podes dar unha pista ou non sei, pero bueno, 13 segundiños é o que che quedes, é seguro. Continuamos, Pablo? Vale. Pois veña, concentración e tempo. Non é correcto. Fútbol. West Ham. Non é West Ham. Nomes. Paso. Cantantes logo. Ana Belén. Ana Belén non é correcto. Fútbol. Fulham. Non é correcto. Nomes. Paso. Ai, ata aquí un minuto de Pablo. Ben intentado, ben xogado. O club de fútbol que andabas a procura dele non topaches era o Watford. Era club británico, club inglés. Ibas ben encamiñado, eran da Premier. Tamén nos quedaba nesa categoría de nomes Phobos e Deimos, que son os satélites naturais que ten o planeta vermello, que ten Marte. E esta última, cando chegues a casa, vas tirar ratas orellas. Se eu che digo, pídeche o corpo, neniño. A mí non me pide nada o corpo, Nada? Nada, queda igual. Pero se digo, Ana Quiro. Non teño nin idea, Ai, meu Deus, cerremos a televisión de Galicia, estamos cambiando de xeración. Xa non sabe a chavalada que é Ana Quiro. Pois estaba Atrápame, índame normal. Iso sí, os cartiños non chos quitamos, Pablo? 200 euros que van para Vila García. Ben xogado igualmente. O que pasa é que isto de facerse vello, que a chavalada non sabe que é Ana Quiro, se levantarei cabeza con isto. O dito, mañá, 29.700 euros no bote. 29.700. Non se esquezan, Ata festa.